Avanzan sen sorpresas as obras do Gran Montecelo. A día de hoxe xa está executado o 80% da estrutura do novo hospital e a previsión é que estea rematada antes de finais desta primavera. Será o equipamento máis importante da área sanitaria de Pontevedra e o Salnés. Gran obra de edificación que se está facendo, que está facendo a Xunta de Galicia agora mesmo. Está facendo a Xunta de Galicia e calquera outra administración, o que non hai tanto polo seu volume, polo seu orzamento, como tamén pola importancia e a finalidade que se vai destinar esta gran obra que se está facendo agora mesmo. O Gran Montecelo contará con 720 camas, 162 postos no hospital de día, 117 en urxencias, 20 quirófanos e 280 consultas. Tamén permitirá ofertar novos servizos como UCI pediátrica, medicina nuclear e radioterapia. Por darse unha cifra máis, 8,8 millóns de euros nos novos servizos de radioterapia que, como decía José Flores, vai permitir que moita xente que a día de hoxe se ten que desplazar fora de Pontevedra, principalmente a Vigo, pois xa poidan recibir radioterapia aquí nestas instalacións, na súa cidade, na súa área sanitaria. A intención é que o novo hospital estea operativo a mediados do 2024. Hoxe o presidente da Xunta anunciou que pronto sacarán a licitación o proxecto de construción do novo aparcadoiro. Finalmente non será soterrado e achegará 900 novas prazas. Haberá tamén un aparcamento de 900 prazas en réximen de concesión. Próximamente se publicará o procedimento para proxecto de construción para acompasalo a entrada en funcionamento do propio hospital. Réximen de concesión cuns precios moi competitivos, igual que se está facendo no resto dos aparcamentos que se están promocionando cos novos hospitais. Segundo Rueda, manterase o actual aparcadoiro público e habilitarase un novo de 128 prazas fronte ao novo servizo de urxencias.